Este acto de solidaridade ca clase portuguesa son actos de solidaridade que desde a CIGA imos a promover con todas aqueles traballadores e traballadoras que nos diferentes países están a sufrir estas políticas de recortes laborais e de recortes sociais, e vamos a seguir con as movilizacións que fixemos desde o principio para reivindicar e defender os dereitos da nosa clase tamén no noso país. Mañá, día 24, é folga xeral en Portugal, convocada polas dúas centrais, a CGTP máis a UGT, e o que estamos aquí é nunha, bueno, pois nunha actividade de apoio solidario, de coincidencia plena coa reivindicacións dos compañeiros e compañeiras de Portugal, e, bueno, exercendo un acto de solidaridade internacional que, ademais, en definitivo, que estamos manifestándonos por nos mesmos, porque a política que está aplicando o goberno portugués, o goberno grego, o que é previsible que empecen a aplicar con máis intensidade o propio goberno español, van todos na mesma dirección. Nesta situación, o que corresponde é resposta social, movilización, xenerar conciencia, dar o debate ideolóxico de que a única maneira de salir destas situacións de crisis económica é pola vía de conquistar modelos e formas de organización a nivel económico e social que sexan máis xustas, que sexan solidarias e que beneficien a maioría social, e non o modelo económico capitalista que temos na actualidade, que está claramente favorecendo os intereses dunha minoría que cada vez acumula máis poder económico e máis poder político, e son realmente quen lle marcan as políticas económicas aos diferentes gobernos. É un acto máis que a clase traballadora de toda Europa, infelizmente, dentro de pouco vamos ter que intensificar para facer frente a, bueno, pois as medidas de neoliberales que desde a Unión Europea se están impulsando e que, ademais, como todo mundo sabemos, ao final parece ser que esta crisis sirve para todo, especialmente para acabar con todos os dereitos laborais que tardamos décadas e décadas en conquistar. Aquí están a adoptar medidas contra aqueles que non temos nada que ver que a crisis económica, que é a clase traballadora, buscando como disculpa ou como justificación o problema da débeda pública. A especulación que a débeda pública é algo que está perfectamente consentido e promovido desde a Unión Europea e desde o Banco Central Europeo. A especulación que a débeda pública podía cortarse, se quixeran, simplemente con que o Banco Central Europeo fixese realmente unha laboura de Banco Central e pasase a prestar directamente cartos aos Estados ou a comprarlle débeda pública directamente aos Estados. Isto non se está a facer, porque o que se pretende con estas políticas favorecedoras da especulación da débeda pública, que despois leva consigo estas outras de recorte de dereitos, pois o que se está a facer é claramente recapitalizar a banca, xenerar beneficios á banca para que siga repartindo dividendos entre os seus accionistas. Polo tanto, estamos ante unha situación realmente moi dura, moi complicada, que nos entendemos, ademais, que vai empeorar nos próximos meses e, polo tanto, que compre pois unha respostas de movilización social e resposta tamén de solidaridade entre as clases traballadoras dos países que estamos a sufrir estas políticas agresivas contra os dereitos e as condicións de vida da nosa clase. Non?